Unha comarca de película. O director Oliver Lache escolleu os Ancares como principal escenario para a súa nova película Aquilo que arde. O filme vaise facer co apoio da Deputación e do Concello de Navia de Suarna. Un director xa reconhecido a nivel internacional e ten, eu creo que, dúas cousas moi boas, non? É dicir, creo que poñer en valor e dar a conocer turísticamente, se queres, e promocionar o Concello de Navia de Suarna e tamén pois dinamizar un pouco a economía rural, non? A grabación que van a facer neste concello nos vai a facer pois máis importante o noso concello, dar a coñecer pois a riqueza que temos a nivel patrimonial, tamén a nivel natural, dar a coñecer pois o noso concello. Para nós é moi importante e vamos a colaborar todo no que podamos. Para o cineasta é un proxecto na defensa da tradición cultural de Galicia. O motiva moito porque, de alguma maneira, pois, atopas interlocutores que entenden o proxecto, que entenden da importancia da cultura, que entenden da importancia de capturar un patrimonio material e inmaterial que está a desaparecer ou que está sucedendo no rural. En Galicia é un holocausto, o sea, hai que chamar así, non? Con esta película, Oliver Lache, que é fillo de naviegos, retoma as súas orixes. A experiencia moi boa e logo que eso que estamos na casa, o sea, as raíces de Oliver están presentes todo o rato, eso se respira no guión e en todo o traballo que estamos facendo. A produción de películas é un importante recurso económico e a nosa provincia traballa da man da TIC para facerse un lugar neste mercado. É un dos obxectivos do convenio asinado pola TIC coa productora da nova película de Oliver Lache, Mírame, mira. Vai a colaborar pois, co rapaces que están estudando na Escola de Imaxen e Son, pois, van a ver de cerca e van a traballar con el, pois, facer prácticas en directo, non? E relacionarse con ese mundo do cine, que é o que pretendemos, que os alumnos teñan unha educación pois, práctica. Aquilo que arde levará as pantallas de cine ás terras dos Ancares. A súa rodaxe será unha oportunidade para a economía e a promoción turística da comarca.